Local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de xoves daza 6 do mes de decembro na radio e na televisión de Cerceda. hoxe comenzaremos o programa e que despois terá continuidade coa charla co alcalde Juan Manuel Rodríguez o remate do mismo. Faremos hoxe do COVID en Cerceda. Voldamos a subir en tres casos máis. Temos 27 casos a día de oxe aquí en Cerceda. Faremos do programa cultural que dá pendente unha actuación de teatro para todos os públicos este próximo Domingo, en un auditorio municipal. Hablaremos de que este sábado, pasado mañana, hay degustación de productos Donadal, un edificio de Museo de Mucho, en no un local social. Lembramos que ya vayan preparando aquellos que quieran a viaje a Feira do Cocido de la Lín, será en febrero. Hablaremos de las queimas agrícolas e forestales, como tienen que hacer para solicitarlas, y e también de unas jornadas informativas que organizan los vecinos sobre los eólicos. que en concreto atinxen a dous parques que afectan tanto a Rodis como a Queixas. Falaremos da ITV, de turismos en Cerceda, e as eh, novas axudas para enerxías renovables que se convocan a través do IDAE. Nos deportes xa nos anticipamos con calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos. En canto tempo, para mañán seguimos con tempo seco, soleado e con baixada das temperaturas. Lembren que despois teremos a conversa co alcalde. Como decíamos, a día de hoxe temos 27 casos activos no noso Concello, tres máis que na xornada de onte. 27 casos positivos en Cerceda que, segundo a información que temos todos nas súas casas, nas súas casas pasando eh, o que a cuarentena, pasando o que o illamento o mellor posible. Desexamos que se recuperen canto antes. Unha incidencia que está subindo en toda Galicia de novo. Nas últimas 24 horas houberon 1.216 persoas infectadas por PCR, localizadas por PCR en Galicia. Seguimos subindo, xa estamos en 1.216 datos que facía tempo que non se daban na nosa comunidade. Nas últimas 24 horas pois non faleceu ningunha persoa e na presión hospitalaria pois tamén sigue estable. Hai dous máis en planta no CHOAC, no noso hospital de referencia, e cinco que se atopan críticos na UCI. Nos concellos do arredor, na Ciai da Coruña, pois sigue subindo o número de incidencia, tamén en 6,70 activos, e concellos como o de Culleredo, que ten 100 casos activos de de hoxe, Carballo, Está nese 124 segundo a última actualización de Antonte, a Laracha mantense nos 40 tamén na última actualización, Ordes ten 28 casos, 3 máis que na xornada de onte, Carral ten un máis que onte ten 17 e Tordolla tamén ten casos positivos, está entre un e nove casos son os datos que temos do concello de Tordalla. Onte arrancou a vacinación dos menores de 12 anos tras a chegada xa da primeira remesa de vacinas. O proceso xa se está levando a cabo nesa franxa de edade que se está facendo nos lugares eh, os que se están citando os nenos e as nenas. A primeira dosis xa se está poñendo e despois a seguinte sería as 4 semanas de poñer a primeira. Segunda dosis se agardará tamén eh, un período de ventana para administrar a segunda. Se respetará o período de oito semanas entre elas, eh, non de catro, sino de oito semanas. Están chamado a imunizarse os primeiros menores de 12 anos. Se vai a seguir o criterio de edade descendente con esta primeira tanda e xa se convocaron os pequenos de entre 11 e nove anos. Eh, lembren que tamén paralelamente se está levando a cabo a terceira dosis na vacinación dos maiores de 60 e tamén xa comenzaron a vacinarse na terceira dosis en Galicia, a única comunidade de España que están vacinándose xa os maiores de 50. Son os datos a día de hoxe do COVID que, por desgracia, está aumentando a súa incidencia antes das festas do Nadal. Cambiamos ahora de tema. Este domingo, Día de Azanove, a Compañía Alberca, representa a obra a Tartaruga Manola. Será a seis de la tarde en Auditorio Municipal para todos os públicos. Se si alguén quere anotarse, que sepa que aínda hai praza no auditorio. É gratuito, pero teñen que anotarse previamente. Poden facelo ou ven por teléfono marcando 981 68501 68 o teléfono do Concello ou, se si queren, poden facelo en persoa na planta baixa da Casa do Concello. E dentro das actividades culturais, Papá Noel vai a estar en Cerceda a próxima semana, o próximo martes, día 21, percorrendo, como é habitual, os colexos, a Escola Infantil, o Colexo Cruce e o Celso Emilio Ferreiro de Asilva, e tamén estará cos maiores no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda. E logo, o mércores día 5 de xaneiro, víspera de Reis, ás 5 da tarde, os Reis Magos estarán no Auditorio Municipal de Cerceda para que todos aqueles nenos e nenas que queiran podan facer ali as súas últimas peticións. E tamén, seguramente, ao igual que con Papá Noel e Correis, algún agasallo poderán levar para casa eh, tamén dentro do Nadal, este sábado que ven, día daza oito, pasado mañán, os maiores de Cerceda que queiran no edificio do Museo do Mucho, no local social, poderán ir a unha degustación de produtos de Nadal. Eh, será, como decimos, o vindeiro sábado. Pola tarde, o día daza oito, sábado pola tarde, no centro social, no edificio do Museo do Mucho, degustación de produtos típicos de Nadal para os maiores de todo o Concello que queiran achegarse a Talín. E tamén lles recordamos que se si alguén xa quere planificar, en febreiro vai haber unha viaxe á feira do cocido de Lalín que organiza o Concello e que vai destinado a 55 persoas. As plazas, polo tanto, serán limitadas e por orden de inscripción, ainda que de momento non o poden facer ata o próximo día 10 de Xaneiro. Será o domingo 20 de febreiro, o domingo 20 de febreiro cando sexa a feira do cocido de Lalín. Eh, o programa pois será ir a Lalín, estar percorrendo toda a mañan a feira do cocido de Lalín para despois xantar na casa do patrón, a base evidentemente de cocido de Lalín, e logo se fará unha visita pola tarde ao Museo da Casa do Patrón a viaxe estará suxeita a calquer cambio que se poda dar por mor da situación sanitaria ben sellada ao coronavirus. Si queren ter máis información, o 981-68-60-68 e de momento aínda non se poden anotar. Tamén falamos das queimas agrícolas e forestais que nesta data pois, están facendo moitos puntos do Concello para lembrarlles que os permisos para queimas de restos agrícolas e forestais e as comunicacións das solicitudes de autorización hai que realizalas ou ben a través da páxina web de medirural.xunta.gal ou senón teñen que facelo a través do teléfono 012 en calquera día laborable no teléfono 012 para comunicar a intención de facer este tipo de traballos cando non precisen de autorización previa. Quenes queiran queimar restos agrícolas terán que comunicálo con dous días de antelación antes da queima, mentras que para queimar restos forestais acumulados haberá que solicitar unha autorización por considerarse unha actuación de maior risco, polo que tardarán máis días en darlle esa autorización. Medio Rural lembra que tanto autorizacións como comunicacións deixarían de ter validez nos días que haxa moito vento ou altas temperaturas. Falamos lles agora dos veciños posiblemente afectados por las, eh, por los, eh, parques eólicos aquí no noso Concello. Este sábado, este vendero sábado, día da zaúito, no Colexo da Silva, as 11 media da mañán e o domingo, na antigua Escola Unitaria do Adro, en Rodís, as 11 media tamén, a mesma hora, Un grupo de veciños organiza charlas informativas sobre o impacto dos parques eólicos no Concello dende o punto de vista dos veciños, contrastando así a información que as empresas energéticas comenzaron a trasladar os afectados polos parques de Teixos e tamén o do Pico Cerdeira. Os parques Pico Cerdeira e Teixos teñen planificados ao redor de 30 aeroxeneradores que afectan principalmente as parroquias de Rodís e de Queixas. Nas xornadas formativas se falará das molestias ocasionadas pola proximidade dos aeroxeneradores ás vivendas e outro aspecto a ter en conta sería o impacto ambiental e no patrimonio. Queren informar os veciños afectados directamente polo parque para que poidan disponer de máis coñecementos sobre a intención das empresas no momento da firma. Por eso, esta fin de semana están organizados esas charlas informativas sobre o tema no Colexo de Asilva, ás as 11 media, en a Escola do Adro de Rodís, na antigua Escola, na antigua escola Unitaria, agora Centro Social de Rodís, ás 11 e media tamén da maña. E xa se poden anotar aqueles que queiran para pasar a ITV de Turismos no noso Concello no vindeiro mes de Xaneiro. En concreto, o venres día 14, pero tamén o Luns día 17 e martes día 18 de Xaneiro. Ese último día só pola mañán. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos da Empresa Supervisión e control estará en Cerceda nos aparcamentos superiores do parque acuático. Estarán pola mañán e pola tarde. Si queren pedir cita previa poden facelo no teléfono 902 30 90 00, ou a través da web sictv.com no apartado de cita previa. Falamos agora de novas axudas para a enerxía renovables, porque a Xunta de Galicia abriu esta semana o plazo de solicitude de novas líneas de axudas dirixidas ao autoconsumo e a enerxía renovables destinadas a particulares, a autónomos, entidades sin ánimos de lucro ou administracións públicas. En total, teñen un presuposto de 27,2 millóns de euros coxetivo e o de chegar a 3.000 beneficiarios e crear alrededor de 3.000 empregos eh, el, mellor dito, 300 empregos en aqueles eh, directos, en aqueles, eh, aqueles interesados, xa poden solicitar os apoios de au, o autoconsumo eléctrico a partir dos proxectos baseados en enerxías renovables, unha línea para que o goberno galego destina 11,5 millóns de euros. A intensidade destes apoios de concurrencia non competitiva e, eh, decir, por orden de presentación de solicitudes, varía en función da instalación, pero se calcula que poda permitir aforros nas facturas enerxéticas de 2,6 millóns de euros o ano en total e mobilizar 28 millóns por outra parte. Dende hoxe tamén eh, está activa a convocatoria para apoiar proxectos de xeotermia e hidrotermia, eh, decir que o xoves da 6, hoxe, abre a referida iniciativa baseada en aerotermia. Asimismo, a partir de mañán, poderán solicitarse os apoios para proxectos de biomasa e enerxía solar térmica. Esta línea de axudas de renovables térmicas vai dirixida ao sector residencial e conta cunha dotación de cerca de 5,7 millóns de euros. E, ainda que a intensidade da xuda tamén é moi variable, os apoios poden chegar a os 13.500 euros no caso de instalacións xeotérmicas de circuito pechado. O objetivo é mobilizar o redor de 10 millóns de euros e conseguir aforros económicos de 500.000 euros o ano. As peticións de axuda se presentarán directamente polo solicitante, excepto no caso de persoas físicas que realicen que non realicen actividades económicas ou unha comunidade de propietarios que o farán a través das entidades colaboradoras. Estamos a xoves nos deportes, xa nos anticipamos o calendario deportivo no que se refire o fútbol. Imos coa categoría da segunda Galicia, donde o San Martiño recibe na casa o líder o Carnoedo. O partido será o domingo a seis da tarde no Roxo. San Martiño, Carnoedo, o domingo a seis da tarde no Roxo de Herba Natural. É unha segunda Galicia. Pero tamén o queixa xoga e o fará fora da casa. Será en Dorneda, Dorneda Queixas o domingo a 7 da tarde en Iñás. Dorneda Queixas o domingo a 7 da tarde en Iñás. Na terceira Galicia, o Atlético Cercedense, o líder, xogará en Ordes contra Vila de Ordes. Vila de Ordes, Atlético Cercedense, o partido será o sábado a 6 da tarde no campo de Vista Alegre. Nas categorías de base do Atlético Cercedense, os xuveniles, o Atlético Cercedense xuvenil xoga na casa contra o Betanzos B. O partido será o sábado ás 4 da tarde no Roxo. Mentras que os cadetes xogan en Meicende, Sporting Meicende, Atlético Cercedense, o partido será o domingo pola la mañán ás 12 e cuarto en Meicende. Os infantiles do Atlético Cercedense xogan na casa contra o Bisantoña. O partido será o sábado pola mañán ás 10 no campo do Roxe de Herba Artificial. Os alevins do Cerceda, Atlético Cercedense, Atlético San Pedro, de momento non se sabe se se disputará o encontro, posiblemente eh, se suspenderá de novo por mor da COVID-19, Mentras que os Benxamins xogan na casa Atlético Cercedense Pastoriza C, o partido será o sábado pola mañán ás 12 no campo do roxo de herba artificial. Tamén o fútbol de veteranos esta fin de semana teñe en liga na primeira división de veteranos Cerceda Sporting Ciudad. O partido será o domingo pola mañán ás En Orellán, en a terceira división de veteranos hai un derbi do concello San Martiño Rodís. O partido será o domingo ás 3:30 da tarde no campo da Revolta en Queixas. San Martiño Rodís, derbi de veteranos eh esta fin de semana no noso concello. Pois así, pechamos os deportes e vamos a saber que nos dio tempo para a xornada de mañán en Venres. <music> Galicia vai a estar mañán baixo influencia anticiclónica. Seguimos con un tempo estable, un potente anticiclón localizado nas illas británicas que nos agarda para elo eh, días, eh, un día mañán que dará paso ao tempo seco e soleado. Eso sí, as temperaturas mínimas continuarán sin cambios mentras que as máximas van a descender. Os ventos soprarán de componente leste, frouxos en xeral e moderados no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de xoves. Mañan ben resvoltamos. Saudos na radio. Está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na realización, na edición e na montaxe televisiva, Manuel Eirís. Na redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Nada máis. Gracias pola súa compañía. Moi boas tardes. Adeus. Adeus.